rapaz que ao parecer é listo ou ten boa memoria ou ten inquedanzas de índole intelectual, podémoslo destinar á Universidade ou de Madrid ou de Oxford ou de Chicago ou a calquera parte. Non, no caso de Evaristo de Sela, aquel Evaristo, estamos nun caso moi distinto. Evaristo era, cando tiña 7 anos, non era exactamente labrador ou labrego, era pastor de cabras e pastor de ovellas. E Evaristo era un rapaz, eu tamén fui un rapaz da aldea, aínda que 12 anos despois. Evaristo era un rapaz que lle facía preguntas ás cousas, que lle facía preguntas aos libros, e os libros, sobre todo os libros elementais, non sempre dan resposta ás preguntas que un se fai. Pero un bo día, Don Pío, o mestre, a quen habería que facerlle tamén outra homenaxe, decide que os pais lle merquen, quizáis facendo un pequeno sacrificio económico, unha enciclopedia editada en Burgos, a enciclopedia. Eu tamén fui un neno de enciclopedia, e meus pais pensaban que na enciclopedia estaba todo o saber. E, en efecto, rudimentariamente estaba todo o saber. E esa enciclopedia chegou a saber de memoria, pero non só a sabela de memoria, a entendela, a entendela. E aínda así Evaristo era tan exixente que se queixaba, quería saber máis, e os pais dicíanlle, pero xa tes a enciclopedia, porque os pais creían de boa fe que na enciclopedia estaba todo. Non, na enciclopedia non está todo. Eu quero, hai un artigo da filla Estrela que di, eu quero estudar. Bueno, Evaristo non diría estudar, eso dice agora en normativo. Os da aldea dicíamos, eu quero estudiar. Era o meu caso tamén, 12 anos despois. Eu quería estudiar. E eu tamén andaba coa vaca, non con ovellas e con cabras como Evaristo, lendo sempre nun libro. E meu pai dicíame se xa estaba ali a cifra de todo o universo. Eu dicíalle que non.